mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Aguantaredes aí 2 minutinhos en beber, ó. Estou botando un tocosido se vulgo agora, Cocido. Agua chirle. E vai acabando, que aquí Michaelando se ten cara de fan. Hi, how do you do? Saúdos, irmãos. Nós somos da Irmandade da Salvação dos Apóstolos do Juízo Final do penúltimo dia. Jova. Meu irmão, Phil and me predicamos a palavra de Lord John Apelles Maquiavelo para achegar a vós o caminho da luz. Cando os filisteus chegaron ao Monte Que Sinai... leria tedes, ó? Se vos comeron porco de pequenos, non era desacordados. E de traballar, lampentillos. Desculpa, irmán. Este libro, A limpeza da alma, do noso guía espiritual, achéganos a sabedoría de Wisdom, ok? A mí con esas non, Aquí o que leo é o meu socio, que foi o catecismo de pequeno. Ídelle petar, que lle está poñendo un telegrama ao rei das tartas. Thanks a lot. Ok. Que carallo pasa? Así non hai quen se concentre. Tal de cajarría que non pode esperar un minuto. A cola é de un... Echa esa porta, cajo na tripa do cogro. Anda vale con terminar o cosido. Pero a ver que carallo vos dan de comer. Irmán, estamos intentando achegar a palabra de Yahvé a través da lectura deste libro. A ver, trae pa aquí. Ollaches, irmán, esta virtuosa persoa quere acadar a gloria. Sí, limpando a súa alma coas ensinanzas do libro divino. Yeah, this is wonderful. Raimundo, comprarás papel para o váter, ó. Menos mal que chegaron estes, porque senón... E vos, para a próxima edición que fajades, facede con un papeliño máis suave, porque ese rasca algo. Que, pagas algo? Toma o que queiras, que está Michael Landon de cumpleanos. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.